Sí, señora presidenta, señorías. Despois da fusión das Caixas Populares de Aforros de Galiza, que se transformou nunha fisión, ou seja, nunha desintegración, como eu mesmo vaticinara, e tamén daquela o profesor Xavier Vence, que coincidía nesto co meu pronóstico, pois o que veo a seguida foi o que estaba non anunciado, pero sí predeterminado polos poderes correspondentes, o espolio financiero. Primeiro, o espolio das caixas, ao perderen a súa natureza de institucións financeiras de economía social, por lo tanto non capitalistas, congruentes coa súa natureza orixinaria do aforro popular, que incluso levaban aquel engadido de Montes de Piedade, e creadas por fundacións ou institucións, grupos de cidadáns, no seu caso corporacións administrativas ou públicas, como os concellos ou algunhas diputacións. A continuación, o espolio do resultante do espolio anterior, do cambio contra a natura da índole das caixas a convertirlas na Nova Galicia Banco. Agora, como é ben sabido, a piques de consumarse ese espolio tamén por uns gobernos tanto do Estado como da autonomía galega que, mentras consideran que Caja Madrid, pese a toda o xurre que destila a historia desa institución e algúns dos persoeiros que hoxe están de novo a ser convertidos en emblemas do apodrecemento moral do sistema financiero e das institucións políticas gobernadas por PP, pois que é considerada como sistémica, aquí non, porque o Estatuto de Galiza non existe para ustedes. O Estatuto que considera, atribúe competencias exclusivas, o único que en política financiera, nada máis que nas caixas de aforros, pois ustedes non defenden o Estatuto. Por lo tanto, tamén espolio dos contidos competenciais do Estatuto de Galiza. Logo, consuentemente con eso, espolio de case que a mitad do aforro popular galego. Non vou repetir as cifras que se dan, porque van pasar a mans de quen vai utilizar unha vez máis esos aforros para financiar operacións fora. Aquelo que Brañas denunciara, Brañas, que é unha persona moi estimada verbalmente polo Partido Popular, hasta dedica unha fundación, pero practica absolutamente todo o contrario do que Alfredo Brañas, que non era precisamente de esquerda ni marxista, pois predicaba, e que falaba do espolio financiero deste país. No seu discurso de apertura de curso de 1892 na Universidade de Santiago, naquele era catedrático de Economía e Facenda, despois denunciado por outros como Alexandre Bóveda, bueno, pois finalmente o que estaba a acontecer, se ben sabido que o sistema financiero galego recollía todo o aforro popular, máis a remesa dos emigrantes dos anos 60, para financiar el desenvolvimiento económico en los centros de gravedad daquilo que se chama o triángulo Euskadi, Madrid, Valencia, Cataluña. Valencia, Cataluña como mesmo vértice. E agora volvemos ao mesmo. Por eso non houve desenvolvimento económico en Galicia comparable, porque era a extraversión do potencial de creación de capital que tiña xenerado pola cidadanía de aquí e as emigradas. E agora o espolio da obra social das caixas, o único que queda coa natureza ainda orixinaria das caixas de aforros. Hai casi un ano, en decembro do 2012,
Nova Caixa Galicia inicia o proceso de transformación e fundación e a Xunta, en resolución do 28 de ese mes, disolve o Concello de Administración da Caixa. Créase unha comisión xestora interina, absolutamente interina, formada por dona Pilar Cibrán en calidad de antiga secretaria do Concello de Administración da Caixa Nova, que dimitirá no mes de abril sin que conste esa dimisión que non saibamos no DOGA. O don Gonzalo Ortiz, en calidad de antigo secretario do Consello de Administración de Caixa Día, que o saiba tamén é o director xeral, ou como se chame, da Cámara de Comercio da Coruña. E ten importancia para o que direi a continuación. Don Manuel Galdo, director xeral de Planificación Financiera, cun voto de calidade. E don Jesús Navazo, o director xeral do Consello de Facenda, don Pedro Otero, como xerente da Caixa da Forno da Caixa Galicia, cun voto pero sin voto. Non existe a fundación legalmente. Dende aquela, a Xunta, ante as reclamacións dos representantes do personal para que dunha vez se constitúe a fundación, deu un pretexto preciosísimo, que había que ter tempo para chegar a un acordo entre os grupos parlamentarios para a composición do padroado da nova fundación, porque ademais o que se pretendía era que houvese representación parlamentar. Nos, dende logo, non temos noticia de que se nos teña indicado semellante propósito. Non sei se outros grupos sí. O que está a acontecer durante este tempo é que en realidade se está prolongando a interinidade para intentar, en primeiro lugar, levar adiante unha conformación do padroado a imaxe do resolto en Caixa Madrid, onde é a propia xestora quen propón os membros do padroado e a partir de aí o propio padroado quen sustitúe os membros que causen baixa, por lo tanto que se reproduce a sí mesmo un padroado mal nacido. E teño aquí, por si les interesa, ou tamén yo podo entregar a mesa do Parlamento, precisamente fotocopia do informe. Incluso tamén teño do documento que o gabinete como se chama? Garrigues fixo para justificar esa tropelía. Naturalmente, non sei se é o mesmo gabinete que informou para o caso no Hospital de Vigo ou non, non sei, non estou nada seguro. Discúlpeme se minto ou se me confundo. Ben, pero aparte disso, que significaría deixar fora do padroado as entidades fundadoras antigas caixas ao propio Parlamento, bueno, pois o máis importante é que trata de expoliar determinadas áreas de actividades clave no futuro da fundación, primordialmente a escola de negocio. E por dúas veces intentou, a primeira en outubro de 2012, e pararon os representantes dos traballadores mediante un burofax remitido a propio Consello de Administración. De Nova Caixa Galicia, teño aquí a copia, e outro a don Alberto Núñez Feijó. De momento, eso deu lugar a que se parase, pero agora hai un terceiro plan. E o terceiro plan, o instigador do terceiro plan, e o que leva é nada menos que o don Eduardo García Erquiaga, que é o director da Escola de Negocios, e o que está intentando levar adiante unha operación da que di, e consta que o di, que fachendea de terlle presentado este plan personalmente en Montepío o presidente Núñez Feijó, que ten o seu aval e o seu mandato para sacar isto adiante e que o seu apoio está situado en ese nivel da administración. De que se trata? Moi simplemente, é un plan que consiste en que se transformaría eso, venderíase a Escola de Negocios a un grupo de inversores que están preseleccionados e naturalmente sin concurso ni nada por o estilo. Tería a futura Fundación Nova Caixa Galicia nada máis que o 20%, Xes Galicia 10%, un grupo de profesionales cercanos 15%, un grupo de inversores de 6 a 10 vinculados na formación 30%, un grupo de empresas privadas con o mismo asociadas ao tecido galego 25%, pero ademais cando Xes Galicia venda a súa participación, entón en vez de teren en conxunto o 70% terán 80%. A Escola de Negocios é a única fonte de ingresos que ten realmente e con un potencial extraordinario a obra social. É o único que pode impedir, ademais, que se consume o espolio non só da Escola de Negocios, senón tamén do patrimonio artístico, do patrimonio arquitectónico e de todos os centros e actividades que constituen propiamente a obra social. Nos
o resto da argumentación e, sobre todo, da información sobre ese plan absolutamente perverso, antidemocrático, vou me limitar agora a ler os contidos da parte dispositiva da nosa iniciativa, a ver se vai resultar que temos que ser os alburgueiros, os que montamos circos e asuntos como espectáculos, por visto, que ofenden a dignidade desta Cámara, os que defendamos obra social, mentras o Partido Popular o que fai é unha operación ilegal, antiestatutaria, de espolio. Instamos a que se ultime de maneira inmediata o proceso de legalización da Fundación, dando remate á prolongada situación de interinidade co conseguinte disolución da Comisión Xestora e elección e constitución do Padroado. Dous, que o Padroado inclúa como membros do mesmo a representantes das antigas entidades fundadoras das Caixas, membros de todos os grupos políticos con representación do Parlamento, e polo menos dous representantes do cadro de persoas. Estou rematando, pero hai seis puntos, creo que os podo ler. Tres, que este Padroado sexa profesional onde se escollan persoas de valía no eido da cultura, formación, acción social ou economía. Que non teña acceso a este Padroado ninguna persoa que teña sido membro do Consello de Administración das antigas Caixas. Que entra mentras non estea constituído o Padroado, a Comisión Xestora se limite estritamente as funcións de xestión ordinaria. E que se aporten as actas da Comisión Xestora a este Parlamento para que os grupos parlamentares poidan coñecer as inasales decisións adoptadas neste período de interinidade. Si vostedes non están dispostos ni siquiera a conceder uns segundos para acabar de ler unha iniciativa na parte dispositiva, vostedes non merecen estar nesta Cámara. Moitas grazas. Intervención